Ouro e o premio de consolación, un punto, resulta insuficiente para ámbolos dous na loita pola permanencia. Pegaron primeiro os visitantes na Malata, aos 8 minutos de partido, un duro pau para os ferroláns verse xa co marcador en contra. Centra Chiqui de Palmas, que debutaba esta temporada, non acertou a rexeitar e rematou Ferreiro. Aínda que o Zamora non volveu crear perigo nesta primeira parte, o Racing tampouco gustou. Non había propostas de ataque e o marcador pesaba cada vez máis. Tralo descanso mudou o panorama. Foi o rival quen saíu outra vez máis enfocado á porta, con este disparo de Massini que detén Reguero. Pero a partir de aí o partido converteuse nun monólogo verde. Fronte un Zamora conservador, o Racing fíxose co balón e insistiu na busca de ocos. Pablo Rey chegou pegar cun disparo no poste da portería de Félix Campos. O técnico Luisito desesperaba na banda, moveu as fichas no banco e finalmente conseguiron un gol moi ansiado. Quintana cae, pero o balón chígalle a Juan Martínez. Boa acción do ferrolán que acada liña de meta e centra para que marque Nacho Calvillo de cabeza. Atopou Calvillo o mellor xeito de resarcirse dunha mala tarde persoal. Se cadra non acertou tanto á hora de celebrar o seu gol, mandando calar a bancada da Malata. Yo ya le pido perdón a la gente porque eso no consiento que un futbolista mío haga eso a la afición, sobre todo a esta afición, porque esta afición lo que tenemos es que venerarla. Alén da celebración, Calvillo triunfou co seu bo remate que lle servía ao Racing para empatar no minuto 85. Un gol que espoleou aínda máis aos ferroláns. Mereceron mellor fortuna que a que tivo Curro Vacas xa no tempo engadido, rematou o traveseiro este saque de córner. O Racing fixo todo o que ten que facer un equipo para gañar o partido, porque é que non se pode ter tanto infortunio, joder, no, que é imposible, porque que me doi por todo, doime por todo o mundo, pero os futbolistas eu creo que na segunda parte pouco se pode reprochar. O Racing segue en descenso, pero acurtou un punto coa salvación e amarrou a un rival directo.